Hoxe, arredor da 1:30 do mediodía, producíase unha saída de vía na estrada C533, tamén coñecida como a Estrada Vella de Lalín. O accidente tivo lugar nunha curva despois do desvío da ermida de Fátima. Afortunadamente non houbo feridos, xa que o único involucrado saiu ileso. O condutor do vehículo implicado no suceso, un home de mediana idade, viaxaba só nunha furgoneta Fiat con matrícula B5791VY. Segundo o propio condutor, perdeu o control do vehículo cando se dispoñía a tomar a curva, xa que o asfalto estaba moi esvaradizo. Posiblemente, segundo testemunhas, a estrada nese punto podía estar manchada con algún tipo de aceite. Cando Tele20 se achegou ata o lugar do accidente, atopábanse no mesmo efectivos de Protección Civil, os cales procederán a limpar a terra que o vehículo accidentado arrastrara ata a vía. Tamén se chegara ata ali un guindastre para proceder á retirada da furgoneta accidentada.